Saúdos a todos e benvidos un programa máis aquí a Controlcrono. Estamos na quinta cita do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, Rally Sur do Condado. Andrés Cachalvite, responsable de comunicación da Federación Galega de Automobilismo, benvido tamén a ti de novo. Estamos nun emprazamento, eu creo que sempre estamos falando do mesmo, ¿no? Pero bueno, emprazamento espectacular, emprazamento que eu creo que pode rivalizar este parque pechado con algún dos mellores do Campeonato Galego. Sí, a ubicación, non? Corrió Miño, Portugal, ao outro lado da fronteira, tan só unha ponte de distancia. Eu penso que sí, que é un dos parques máis fermosos que temos no certame, e despois unha das probas, eu creo que máis duras tamén do certame. 120 participantes, temos os habituais na cabeza, máis a presencia de Manuel Fernández, a Jorge Pérez tamén estreando o seu novo Clio Maxi. Bueno, supoño que nese sentido tamén imos ter moitos alicientes tamén no que é na cabeza de carreira. Sí, somos conscientes de que é unha data mala, non? Porque mala entre comillas, non? Porque a subida chantada, o autocross de Carballo do Nacional, foi os rías baixas o fin de semana anterior, pero ainda así 121 equipos inscritos, 11 máis que o ano pasado. Penso que para estar satisfeitos é unha lista de inscritos pois de moitísimo nivel. E as copas tamén, que nese sentido vanse xa encarrilando, van collendo xa forma e nomes dos que poden estar loitando polas distintas copas a vitoria a final de temporada. Sí, a única que se resintiu un pouquiño foi a Clio, pois por problemas dos participantes. Ao final Marco Lorenzo non é quen de estar porque sufriu unha saída moi forte na carreira anterior, Guillermo Martínez participou no Rías Baixas. Bueno, cousas normais, pero bueno, eu penso que vai ser un rally pois moi interesante tamén na Clio, sobre todo porque vai aumentando ese coeficiente de puntuabilidade e vai apretando as cousas. Tiña ganas de estrenar o Clio este ano, iba a facelo en algún Rally Spring e ao final, pero bueno, como este rally non era da Copa, pois decidimos probalo aquí. Vou a sair con el sin rodar nada, sobre todo ir de menos a máis, intentar que o coche chegue a meta. Non deixa ter 30 anos, é unha tecnología moi distinta, estou me dando conta que me custa un pouquiño conducilo. O coche levaba guardado desde 2015, non é unha versión original, pero sí con moito material original da época. É un coche que está moi equitativo como estaba na súa época, entón restaureno todo e depois leva un proceso que hai moitas pezas que non as hai cousas a nivel sobre todo de electrónica, de electricidade que melloramos. Pois moi contentos de poder estar aquí, sobre todo tamén pois cun coche desta categoría, que sempre me fixo pois moita ilusión pois poder probar un coche destos. E nada, intentaremos facer disfrutar ao público e a facelo moi ben. Oye, as sensacións co coche, tiveches ocasión de probalo ou algo? Non sei, contanos un pouco. Absolutamente nada, ayer 4 kilómetros salí en un polígono e tal, pero en plan para ver control de salida e demais. Do resto, mañán probámoslo. Nós vamos a intentar correr moito, pero bueno, será normal que veñan novas xeracións e nos vayan jubilando, non? Pero bueno, creo que temos un ritmo alto tamén, sair concentrado ao máximo para non cometer erros, son treitos tan pequenos que non vai haber moito marxen, non? Con cambios de última hora, desde aquí sobre todo un abrazo, xa levo toda a semana falando con Néstor, con Álvaro costame máis, pero bueno, tamén me mandei algún mensaxe, así que estánse recuperando, parece que vai mellor, e como sempre tiro dos amigos para poder vir a correr. Bueno, estuvemos entrenando, rally complicado, pero sobre todo a ver se podemos seguir tal como íbamos facendo, non? Poder pelear polo podio. Sí, la verdad que cuando llegué a casa el domingo ya tenía un WhatsApp de Luis. ¿Sigues en Vigo? Digo, no, estoy en Asturias. Digo, voy a llamar a ver qué. Pero no me imaginaba que era para correr aquí otra vez, ¿no? Entonces nada, la verdad que el rally me encanta, nunca había hecho el Sur do Condado. Precioso, los tramos, la organización, estuvimos ahí con Cándido el otro día ahí a pie de tramo. O percorrido, contrariamente ao que estamos vendo esta tempada, que estábamos vendo, pois eso, rallies con poucos tramos pero moi longos, aquí é todo o contrario. Máis tramos tamén son máis curtos, quería dicir. Sí, penso que é unha das sinais de identidade do Rally Surco, non? Ao final de 12 treitos, 6 treitos a doble pasada, rally durísimo. Contábamos con moitísima calor, solamente fai calor, non moitísima. Xa boe, sobre todo vendo que o que tivemos ocasión de vivir o pasado fin de semana no Rally Rías Baixas, non? O sea, a previsión de tempo é medianamente boa. Creo que incluso falase da posibilidade de algunha tormenta, pero non creo que nesta zona, pero bueno, en calquera caso as temperaturas non van a ser tan altas como foron o pasado fin de semana no Rally Rías Baixas. Non teremos esa sorte coa tormenta, pero si é certo que vai ser un rally
longuísimo e durísimo unha vez máis. E como tamén decía Alberto Meira, con tramos curtos no que non hai tampouco moita marxe para o berro. Ao facer tanto treito non poden ser de moita kilometraxe, non haberá tanta diferencia de tempos e o máis mínimo erro pode condenar a calquera na clasificación xeral, xa sexa na xeral ou unha das copas. Arbo, As Neves e Covelo Mondariz pola mañán, Salva Terra de Miño, Salceda de Caselas e Mos pola tarde. Eses son os 6 tramos que compondrán o percorrido desta edición do Rally Sur do Condado, que como sempre comeza a crónica agora mesmo. Imos con ela. Sol, e sí, tamén calor, especialmente a partir de mediodía. A xornada no Rally Sur do Condado comenzaba pola fresca, antes das 8 da mañá, pero a calor quiso ser a protagonista, o que levaba a preocupación ante a posible presenza de tormentas nesta cita ao longo da tarde. Con todo, na parte deportiva estaban eles dous, os de sempre, e o resto de clasificados. Dani Verdomás e Alberto Meira xogaban noutra liga dentro do Campeonato Galego de Rallys, e aquí volveron a demostrar. Fondo 100, izquierda por derecha 7, entrar fondo 60, derecha 7 por izquierda 7, doble 40, freno fuerte, derecha 7, 6, menos tarde, se cierra mucho, fin a aguantar, salimos top 50. Mais aínda, de entre eles, o coruñés de Citroën segue deixando claro que este ano non quere que se lle escape o título. 110, 130, SAS, no, de 9 con pronto y 8 pisar. Gas 70, poco tarde ya frenos de 6 rápidas, tratar, gas ya, sigue, y 10, con de 10 porras, 150, pocos frenos y 7 menos con segunda flecha, aguanta. 6 tramos na matinal e outros tantos scratch para Verdomás. Iso sí, con Meira moi pegado como a súa sombra, cedendo só máis de 2 segundos en Mondariz e na segunda pasada polas Neves, onde o piloto descubría problemas co turbo do seu Skoda. Se te corto bien pronto, no te ni pinchas, 70. Non ando, coto. Ya, frente tope, 40. Se cierra 6, menos muy sucio aguantar, Pues seguida, que se te corta, ceñir. Salimos tope. Derecha se da fondo, izquierda se te larga a fondo, sigue a fondo, Non hasta ando. más 30, ya. Aínda así, só perdería 6 segundos, completando a matinal a 14 dun Verdomás, que marchaba a ritmo militar, dando continuidade ao visto non había moitas semanas en Pontevedra. Por detrás se accedían máis dun minuto o resto de clasificados, de entre eles nese segundo chanzo volvían situarse os aspirantes ao podio do campeonato. José Lamela e un Luis Vilariño que de menos para máis co paso dos tramos, apenas deixaba 7 segundos con respecto ao seu rival. Ata que na última cronometrada dos bucles da mañá, unha saída de estrada deixaba o fora de carreira. Situación que con 2 abandonos complica o papel de Vilariño na loita polo podio do campeonato. Así as cousas, Manuel Fernández, que volvía as carreiras logo de 2 anos ausente, gañaba un posto, situándose cuarto antes das seccións da tarde. Non perdeu ritmo este piloto que aquí tamén estaba de estrea cun Skoda Fabia RS Rally 2 e co firme obxectivo, como así estaba a ser, de ir subindo aos poucos o ritmo con este coche. Logo de Manuel e o seu copiloto Alex Cid estaban tamén Abel Pampillón, que segue coa súa adaptación ao novo vehículo, David Couceiro ou un Tino Iglesias que dominaba con comodidade na Top 10B. Adrián Torreiro, noveno, era líder entre os Clio Trophy, logo de que o local Iago Martínez cedera case que 3 minutos por sufrir unha picada nun neumático. E ollo, porque malia ser penalizado con 65 segundos antes de comenzar o rally, Miguel Galloso viña al lume de carozo e xa era segundo. A 10 do líder desta copa e tamén 10º da xeral. Para entón xa non estaba en carreira unha das participacións máis agardadas do rally. Jorge Pérez abandonaba por problemas mecánicos no seu espectacular Renault Clio Maxi ao comenzo do segundo bucle da mañá.
Unha mágoa, pero algo que podía ocorrer tendo en conta que apenas puido probar o coche antes desta carreira. Coa vantaxe obtida nos tramos da mañá, Verdomás optaba por controlar a carreira ao comenzo da tarde. Iso permitía a Alberto Meira arrincar as primeiras pasadas polos tramos vespertinos marcando os mellores cronos. Con todo, as diferenzas non eran dabondo para recortar a vantaxe que conseguira de Citroën ata ese momento. Pero chegou o tramo de Mos e ali Verdomás atopouse con problemas inesperados. Se rompió algo, tío. Se rompió algo, Roy. Sí, algo pasó. A rotura dun palier remataba con este susto, pero lograba completar o tramo e chegar a asistencia para reparar a avaría. 40 segundos perdidos, calquera opción a vitoria, pero sí un segundo posto que ia defender con uñas e dentes. Con esa diferenza, a Meira só lle quedaba manter o posto e non cometer erros para apuntarse a segunda vitoria do ano, esa que lle dá aire nas súas aspiracións para lutar por títulos. Sabíamos que había que estar todo o día aí a un ritmo moi alto para que non se distanciara, o rally moi difícil, ten moito corte, moito pode la liar en calquera lado. E pese ao susto, Verdomás volvía a ter a sorte de cara, ratificando unha segunda posición que vale ouro nas súas aspiracións. Está claro que ás veces non todo sabe perfecto e hoxe pois tivemos unha mala boa sorte que foi que rompeu unha transmisión despois dun rasante nunha frenada bastante rápida e por sorte, bueno, dimos unha volta na carretera e non tocamos con nada, conseguimos chegar á asistencia a reparar. Cumprindo cos seus obxectivos marcados ao comezo da carreira, Manuel Fernández iría de menos para máis, tratando de recortar tempo con José Lamela no seu intento de alcanzar o podio. Chegou a estar a só 9 segundos a falta do último tramo, pero Lamela aguantou e sumou máis puntos para afianzarse no podio provisional do campeonato. Hai moitas cousas que mellorar, non? En condución, en como por o coche un poquinho ao meu gusto, quedanos moito que traballar nel, pero bueno, espero que pronto podamos estar na pelea. Manuel, pola súa banda, daba por máis que bo este regreso ás carreiras. 50, ras corto para pronto y 7, en 40 se cierra 5, larga de 5. Quintos en terra de ninguén, Abel Pampillón e José Laje pechaban así a súa segunda carreira co Skoda, sacando moitas conclusións en terreo coñecido. A verdade que nos íbamos notando cómodos, estábamos máis ou menos aí pois entre os 6, 7 primeiros e dixemos, bueno, vamos a ir apretando pouquinho a pouco, facendo algunhas modificacións no coche e bueno, aí o resultado. É a verdade que o coche mola un montón, é unha pasada, sobrame coche, a verdade. Teño que ir collendo o truquiño, confiando nele, e a verdade que o coche é outro mundo. Polo demais, David Couceiro e Jaime Castro chegaban a continuación por diante dos mellores equipos nas distintas copas que puntuaban nesta proba, e mesturados entre eles, pero logrando a 10ª posición final, Miguel Ángel Alonso e David Rial, con este Mitsubishi Evo 9. Non tiveron excesivos problemas os irmáns Iglesias na Top 10B, máis aló de completar a dura cita do sur de Pontevedra e seguir sumando puntos na súa loita por esta copa. Juan Antonio Fernández e Maki García, xa moi distanciados, completaban o podio. Este resultado non é moi bo, quédanos ainda moito que andar porque ven Adrián pisando moi fuerte, entonces para aguantalo temos ainda que correr moito. Seguindo con esta copa, a Classic era cousa do BMW dos espectaculares Ismael Fernández e Bruno Alejandro Pérez. Pola súa banda, na Clio Trophy, Miguel Galloso volvía a conseguir o que parecía case que imposible ao comezo do rally. Remontar unha penalización tan grande e facerse coa vitoria nesta copa. Ao comezo da tarde, Ángel Vizoso, outro dos pilotos bolseiros pola FGA, xa dera conta de Adrián Torreno na Seral, repartíndose ambos finalmente a segunda e a terceira posición. Pero supemos manternos con cabeza
seguir traballando, seguir ao noso e intentar recortar o máximo tempo posible, poñer un pouco nerviosos os nosos rivales e ao final, pois mira, fomoslo facendo tramo a tramo. Na Pirelli AMF todo apuntaba que Marcos San Román, aquí sen a presencia do líder Dani Álvarez, podería apuntarse a vitoria, pero a mecánica abandonou o que conseguira o triunfo nos dous últimos rallies. Coa súa ausencia, Marcos Antonio Rodríguez tomaba o mando da carreira, con Fran Pazos loitando con algúns problemas mecánicos, pero aspirando tamén a vitoria. Camiño que quedaría libre cando do Citroën C2 abandonaba por avaría. Luis Miguel González, gañador na AMF Orixe, e Jorge Brenya completaban o podio. Tuvemos todo o día problemas de frenos, pero bueno, fixamos unha carreira contundente, fomos solventando, zafando na asistencia, e fomos aguantando todo o día hasta conseguir a vitoria. Sí, a verdad que foi un rally difícil, un rally complicado, pero bueno, a mecánica portouse ben, non deu un problema e disfrutámoslo moito. No volante FGA, Gerai González, gañador dos primeiros rallies, non podía dar continuidade a esa xeira, abandonando a sufrir un toque. Situación que aproveitaban Pablo e Eloi Lorenzo para acadar o liderado na proba da casa. Liderado que co paso dos tramos reforzarían ata confirmar a primeira vitoria da tempada. Alejandro e Iván Cajiao tamén confirmaban desde ben cedo a segunda posición. O interese, no entanto, estivo no último caixón de podio, con Elliot Gómez e Pablo García disputándose esa posición. Foi para Elliot e o seu irmán Ethan e por apenas un segundo. A verdade que foi un rally perfecto, empezamos pola mañá elixindo un árbol a rodas, iso demostrouse no primer tramo, e a partir de aí, ritmo a ritmo, fomos ganando os tramos e nada, moi ben, a verdade. No Criterium, de novo, moitos equipos e un salientable, o encabezado por Gabriel Gándara e Álvaro Cerqueiras. Gándara acadaba a vitoria na proba da casa apenas unha semana despois de vivir nos Rías Baixas a alegría e o enfado por gañar e perder ao mesmo tempo a Clio Trophy Nacional. De 8, con ya y 9. Con ya y 9 para por medio, derecha 8 y ojo que se cierra la 5 en Torreta. Ojo a 5. Por detrás, o continuo baile de posicións deixou finalmente a Iago Romero e Nerea González segundos, así como a David Torres e Manuel José Bouzón, terceiros clasificados. Ha sido un rally perfecto de principio a fin, controlándolo bastante bien y en el que Álvaro me ha acompañado después de tantas carreras que no hemos corrido juntos y nos lo hemos pasado como enanos. Verdomás reforza aínda máis a súa posición no campeonato. Meira, aos poucos e sen máis marxe para o erro, escala posicións. Notouse o ritmo no Nacional de Terra para o lucense Francisco Dorado e Andrea Lamas. O equipo do Skoda Fabia volvía a Galicia e conseguía a vitoria absoluta en na categoría B a dos turismos no Rally Mix de Guitiriz. Proba que estaba de estrea neste certame e que levou adiante a escudería Scratch Fene. Dorado e Lamas remataron a proba 8 segundos máis rápidos que Pisco Ventín, gañador tanto da clase A como da Copa MRF. Viñamos con ritmo de correr o nacional e atopámonos moi cómodos dende o principio. Creo que marcamos un pouco a diferencia, sobre todo na primeira pasada, onde estamos acostumados a ir con poucas pasadas de entrenos e coas notas ben feitas. O resultado, a verdade é que moi contento con el, tomámoslo un pouco con calma, sabíamos que era un trazado de resistencia. Antonio López completaba o podio, logo de perder tempo por mor dunha picada dun neumático. Do resto, o podio entre os carcross da categoría A completaba o Darío Calviño, acadando así o equipo Yacar un novo triplete. Entre os turismos, segundo chanzo para Iago Camaño e Alberto Rodríguez, vencedores tamén da Pirelli 4x4. Terceiro para Antonio Otero e Jandrín López.
Na Pirelli dianteira, primeiro lugar para Juan José Pintos e Joel Souto. Fomos adaptándonos un poquinho ao que é os firmes, tal como está moi deslizante, e adaptándonos un poquinho ao trazado, pero ben, sí, de menos a máis sempre. Desfrutamos desta foto do podio, pasamos aos 3... Dobre cita nas últimas semanas dentro do Campeonato Galego de Autocross. Ademais, e como adoita ser habitual por estas datas, nos trazados que forman parte tamén do calendario nacional e que serven para que moitos equipos poñan a punto as máquinas antes de participar no Campeonato de España. En Carballo foron nada menos que 89 os inscritos. E por clases, na 1, a máis aberta esta tempada, o primeiro clasificado foi Alejandro Martínez. No Peugeot 206 firmou un crono final algo máis de 2 segundos máis rápido que José Antonio Cambón. Javier Lea foi terceiro. A verdad que é un coche veño dun 106 en comparación moito máis fiable. Sen sorpresas na clase 2, con Jonander López volvendo a asinar outra vitoria por diante de Daniel Señarís e Daniel Castro. Fixe en pleno de puntos, pole as dos clasificatorias e a final, mellor imposible. É a segunda carreira que ganamos, bueno, a cousa vai ben. Súa banda, Andrés Iglesias acadaba aquí a primeira da tempada en Carcross. Darío Calviño e Beto Lorenzo foron os seus compañeiros de podio. Pero bueno, en la acumulada pudimos estar en primera fila para la final y nada, me puse primero en la salida y aguanté y primero. Entre os júnior, Joao Traila gañaba a partida Lolo Bermúdez, co cántabro Aarón Ruiz terceiro. Sí, sensaciones muy positivas, por la primera vez un día primero y muy contentos y queremos más y a ver las próximas carreras también. E sí, aquí houbo as pouco habituais clase 4 e 6 con vitorias respectivamente para Sabino García e Pablo Fernández. En Arteixo, a Catedral do Autocross, foron máis de 90 os equipos participantes, entre os que destacaba unha representación do Supercampeonato de España de Rallys, con Iván Ares, Álvaro Muñiz e Sergi Pérez pilotando Carcross. O repaso por categorías, na clase 1, Alejandro Martínez volvía a subir ao máis alto do podio, superando a Alejandro Vecino e Juan Ángel Rodríguez. Tiña algo de respeto este circuito porque, bueno, tuve algúns problemas no pasado, pero hoxe por fin conseguín ganar. Bueno, todo moi ben. Non puido facer o mesmo Jonander López na clase 2, onde a vitoria foi parar nas mans de Felipe Santos. Martín Castro remataba no caixón máis baixo do podio. A verdad que o seu día saliu bastante redondo, ainda, bueno, o tempo foi un sexto, creo, pero contentos que salíamos en primeira fila e salín a matar. Entre os Carcross da clase 3, vitoria para Beto Lorenzo, seguido de Andrés Iglesias e de Antón Muiños. Escapousenos a pole por 3 décimas, pero bueno, o resto do día a verdade é que impecable, ganamos as dúas clasificatorias e agora ganamos a final de principio a fin, mellor imposible. Traila e Bermúdez repetían o enésimo duelo en Carcross Junior, aquí con Daniel Cierto ocupando o terceiro chanzo e con Manuel Mariño, piloto bolseiro da FGA, vencendo na Copa MRF. Mal por temas de setup, que estaba mal e non nos dábamos cómodos co coche, e despois, gracias aos de Motorsport Iberia que nos axustaron o setup, conseguimos remontar un pouco. Bueno, tamén a sorte estivo do noso lado, xa que hubo bastantes incidentes na carreira que nos favoreceron a nós. Na clase 4, Enrique Castro obtiña o primeiro posto por diante de Alejandro Rama. Onde nada muda en o Campeonato Galego de Montaña, de novo con Jacobo Senín no máis alto desta volta na terceira cita do ano, a subida a Pontenova. Senín superaba así por algo máis de 11 segundos a Alexis Vieitez, segundo clasificado e con algúns problemas mecánicos no seu Fórmula 3000. Vieitez tivo máis preocupación por detrás que na loita pola vitoria, porque Abraham Vázquez remataba terceiro a menos de 2 segundos do piloto pontevedrés. Entre os carrozados, duelo apertado entre Sergio Vallejo e Javier Carballo pola vitoria.
nun percorrido favorable para este tipo de vehículos, os Porsche foron os grandes protagonistas, con vantaxe para o piloto de Beira. Terceiro clasificado, Fran Casqueiro, co seu espectacular Volkswagen Golf. Carcross sen sorpresas, de novo con Pisco Ventín no máis alto. Como saben, sendo habitual estes días, tamén houbo elevadas temperaturas no trazado lucense. Dobre cita no Campeonato Xunta de Galicia de Slalom. Aitor Fornos, os mandos dun Citroën Axe, foi o vencedor do Slalom de Sarria, a segunda proba que puntuaba para o certamen. Fornos era algo máis de 2 décimas de segundo máis rápido que o segundo clasificado. Un Anxo Lariño que, de non ser por unha penalización de 10 segundos, tería sido o gañador da proba. O terceiro lugar foi para Pablo Castro, algo máis dun segundo do vencedor. Completaron os 5 primeiros clasificados José Manuel Fernández e Rubén Cela. Entre os debutantes, primeira posición para David Rodríguez. Eva María Caride foi a mellor dentro do trofeo feminino. Fornos non tería opción de revalidar a vitoria en Antas de Ulla, a última das probas celebradas ata o momento, en a que Iván Picallo, campeón en título e gañador aquí o pasado ano, non daba opción aos seus rivais. Diego Gómez con este BMW remataba na terceira posición. David Rodríguez conseguía aquí a vitoria no apartado de debutantes. Mariquiña Chao no apartado feminino. Máis de 50 equipos tomaron parte nesta cita onde as elevadas temperaturas tamén foron protagonistas. Así rematamos. Contra Crono estará de volta co veterano Rally de Ferrol.